Isto é unha pequena explicación teórica do que é a representación cónica. Ata agora vimos a perspectiva, sistema ou representación en cabaleira, igual que en isométrica, dunha peza en 3 dimensións. A partir das súas vistas, alzado, planta e perfil esquerdo, ou tiñamos a peza en 3 dimensións. Aquí trátase de algo parecido. A partir do alzado e a planta, obter a peza tamén en 3 dimensións. A diferencia deste sistema cónico respecto aos anteriores é que vamos a obter unha visión máis realista da peza, é dicir, que se aproxima ao que o ser humano vería. Aquí temos un exemplo dunha árbore. Esta árbore, como vedes, está trazamos aquí, está apoiada no plano do chan. Plano do chan que se coñece como plano xeometral ou de terra. Nós tamén estamos apoiados no plano do chan. Vedes que estamos a certa distancia da liña perpendicular a este plano. O vedes aquí. Nós estuéramos colocados nesta posición, se estiveramos aquí colocados, que é o que veríamos? Pois veríamos o alzado da peza. Non veríamos ninguna profundidade, só alzado. Sin embargo, se nos desplazamos ben á esquerda ou ben á dereita, veríamos unha profundidade, non só o alzado, senón unha certa profundidade. Ben, o cono de visión que vemos aquí, se vos fixades, o podemos cortar. Este cono, se o cortamos cun plano, este plano que temos aquí, que se lle chama plano do 4, que ven sendo o plano vertical de proxección. Ao cortar o cono de visión, temos unha circunferencia, como se fora unha ventá. Ben, esta circunferencia, se vedes, por ela pasa unha liña que contén o punto P, que representa a proxección perpendicular no plano do 4 do punto de vista. É dicir, que está á altura dos nosos ollos. Este é o punto P. Por este punto P pasa esta liña que vedes aquí, que é paralela á intersección do plano do 4 co plano horizontal, o plano xeometral. Esta liña é a liña de terra, e a liña paralela a ela é a liña do horizonte, a que está á altura dos nosos ollos. A circunferencia corta a esta liña en 2 puntos, de 1 e de 2. Estes son puntos de distancia, os puntos que nos permiten darlle profundidade á nosa peza. Neste caso vemos que estamos desplazados hacia a esquerda, pois veremos, digamos, a peza, o alzado e certa profundidade dende a parte esquerda. Se estuveramos no outro lado, sería dende a parte dereita. Esta representación sería a que se coñece como cónica frontal, xa que nos movemos nunha liña en fronte do que é o plano do 4, en fronte da peza. Que pasa se nos movemos solidariamente nos co plano do 4? É dicir, que se xiramos o plano do 4 20 grados, nos xiraríamos tamén 20 grados. Agora imos ter unha perspectiva diferente. Esa nova perspectiva coñécese como cónica oblicua e danos outra visión tamén realista, ou aproxímase moito á realidade do que sería a peza como nos a veríamos.